As ventas de pescado manténse en boas cifras pese a subida de prezos, a poboación segue apostando polo peixe. Moito movemento no mercado de Ribeira. Esta mañá o pescado estaba a rebordar nos diferentes postos no que a poboación puido mercar este produto pese a subida de prezos. Chincha é un dos peixes que máis subeu. A merluza nada, subiría un euro. A madrela é un peixe caro porque hai pouca cantidad, entón está lo que pagar moi caro, xeo que ester. E do resto está máis ou menos, como todo lo, como antes. Un euro arriba, un euro abaixo. O peixe non foi o que subeu moito, subeu que é o chincho. Esa xe dixo eses peixes que hai poucos, por exemplo, unha madrela que hai pouco, o abadeixo tamén subeu algo, pero non desorbitado, non é o caso que como subeu moito a vida. Para moita poboación, o pescado está empezando a resultar un luxo. O pescado está polas nubes, é un artículo de lujo. A min encanta o peixe, eu comería todos os días, a carne non me gusta nada, pero o peixe encanta. Dende merluza ata as ouvas ou a raia, o que está claro que os postos do mercado ribeirense venden produto de calidade. Non, eu vivo en Madrid, estou de paso, e de paso compro algo que me gusta, o peixe de Ribeira, da Palma, que é bo. Os chinchiños, as ouviñas, a merluza, de todo, a raia, bueno, eu só comía de todo, me encanta todo o peixe. Porque, aínda que as cousas non vayan tan ben como quixéramos... Cando está todo o día, está por todas as partes. Lo que se ve como está a cousa en general está moi mal. Entón moita xente necesita axuda está a cousa mal. Sempre se pica algo cando se vai a facer a compra. Moito, moito non. Pero bueno, sempre se ven coller algo, a verdad. Si se pode, sempre se colle algunha cousinha. E valorando o peto dese día. Se con o bolsillo como o teña. Agora verá que ir valorando que mercar para este Nadal e se o pescado e o marisco volverán a ser os pratos estrelas destas celebracións.